A Xunta reactiva a Comisión do Mexillón para afrontar os retos do sector. A conselleira do Mar destaca a importancia de escoitar activamente o sector para atender as súas necesidades. O Goberno galego anunciou onte a reactivación da Comisión do Mexillón. Esta decisión chega cun obxectivo claro, a afrontar coas máximas garantías os retos do sector. A Comisión do Mexillón é un órgano colexiado creado por unha orde da Consellería, é un órgano que ten definidos os seus componentes. Facía uns cantos meses que non se reunía, co cal o que fixemos foi actualizar, según o establecido nesa disposición, a súa composición, convocar os integrantes e empezar a traballar con ese modelo de cogobernanza, non? En ese proceso de escoita activa empezar a avanzar, seguir avanzando no que eses retos que temos por diante toda a miticultura no sector mexilloneiro empezar a traballar man a man co sector para buscarlle solucións ou buscar posibles vías de avance. Nas liñas de traballo que hai abertas, no referente aos retos, Villaverde destacou un clave: intentar mellorar a súa produción. A mellor precio, aumentar o valor económico da produción e, aqueles día a día preséntanse certas casuísticas ou preséntanse certos, non é dicir problemas, é dicir situacións, aquí no mar cada día temos situacións novas. Trátase de buscarlle unha solución man a man co sector e ter un foro, non? Un foro onde ese sector este representado e que eles nos conten cal é a súa realidade, como viven esa realidade e nos axudar a escoitalos a hora de establecer esas solucións. Sector mexilloeiro que non sempre se sentiu escoitado, sobre todo tras a crise que houbo hai 3 anos pola falta de mexilla. Agora, a Consellería reactiva a Comisión do Mexillón para escoitar os profesionais e as súas achegas. Esa escoita activa sempre a realizamos desde a Consellería. Hai veces que hai que ordenar un sector de determinada forma. Non se trata de simplemente poñer limitacións a onde quitar a mexilla. Para nós é moi importante que o sector poida recuperar, poida acceder a ese recurso, poida encher as súas bateas, os seus viveiros coa mexilla necesaria para facer unha produción óptima, e deso se trata de establecer un foro onde nos vayan contando como van indo as campañas para ver como vai evolucionando esa captación de mexilla e de intentar establecer solucións ou establecer vías de traballo cando haxe algunha dificultade. Segundo os últimos datos dos que dispón a Consellería do Mar, o 2025 está a ser un ano moi positivo para o sector. A campaña deste ano de mexillón, polos datos que nos están chegando, vai a cerrar con mellores datos do exercicio anterior. E a campaña de captación de mexilla empeza o 1 de decembro, co cal estaremos en contacto con eles para que nos vayan contando como vai indo e se hai que buscar solucións ou hai que buscar distintas liñas de traballo ou intentar abarcar algunha inquedanza que teñan eles, poder facelo. Coa reactivación da Comisión do Mexillón, a Xunta reforza o seu compromiso coa sostibilidade e o desenvolvemento deste recurso acuícola que definiu de estratéxico para Galicia.